A pesares da tregua que deron hoxe as intensas precipitacións destes días, os seus efectos prolónganse tanto no exterior e nas estradas como adentro das edificacións. O centro de secundaria do Colexio Santo Tomé do Carballo de Taboada sofre dende hai anos goteiras que estes días se fan especialmente importantes. O chan esvaradizo pode representar un perigo para os rapaces e os traballadores do centro encárganse de poñer parches en forma de papel de periódico e incluso fixeron pequenos buracos no teito para paliar goteiras maiores. Dende o centro educativo indicaron que cada ano se realizan obras de arranxo para evitar este problema, pero cada vez que chove dunha forma máis ou menos intensa, a auga escorrega novamente nos teitos. A última vez que se acometeron obras foi a finais do pasado curso, pero o equipo reclama a necesidade de darlle unha solución que sexa definitiva.